Fuche tú, cajaro palleiro. Fuche tú, que ainda leva la palla no cu. Todo por roteiro me cae. Bonito, está me quedando parrillada aniquilada, fantástico esto. Solo falta que veña xente, hombre. Boas noites. Ora, que tal? Te digo que estamos cheos completos, hai que reservar. Son Pancho Mouriño, servicio xurídico da Dirección Xeral de Furanchos, Chiringuitos e Parrilladas. Do servicio xurídico do servicio xurídico, home. Da dirección, son inspector da Dirección Xeral. Que son da Xunta, cona! Tamén son o... Voulle dicir unha cousa, Pancho. Son o carné número 4 de socio do Coruxo Club de Fútbol. E non ando por aí pintando a mona, quero dicir. Se lle digo que aquí non facemos desconto a ninguén. Así que, churrasco de porco ou de outro. Como queiras, a que me da igual. Que non veño por iso, non. É que aí fora vin un cartel que pon Parrillada Paraguai. Iso é que ten a vista ben, carallo. Iso é... Non, mire, a ver, estiven mirando no rexistro e non consta ningunha licencia hosteleira. Podería ver a súa licencia? Podería, de mil amores, pero... Eu que sei onde está... Miña muller tiro con ela, tira con todo. Outro día tiro co coche tamén, tira con... Tuvino que ir buscar o punto limpo, cuidado para sacalo de ali. É o que hai, me pode dar o carné de a licencia de mariscador, pero... Pois, mire, se non a atopa, pois poderíalle caer entre 50 e 100.000 euros. Por favor, que si aquí... Estou sempre toca na Favorito un Fonsagrada ou un Vilalba, por favor, que toca aquí. Mira que se ojo, non toca nunca nada que toquen aquí. No, estás confundindo, creo que non me entendiu. Que vostede, sí, podría pagar entre 50 e 100.000 euros de multa. Eu? Multa, pagar? Ai, que sorte, menos mal, porque chega a ser unha parrillada isto, que se non agora tiña un problema, se é unha parrillada tiña un lío de carallo, pero non ser unha parrillada, claro, a mí non me vai ni me ven. Pero imos ver. Sí. Pero isto non é unha parrillada. Vostede en que se basa para dicir que isto é unha parrillada? Isto son cousas súas que se mete a usted na cabeza que non é unha parrillada. Por lo que lle dixen antes, aí fora hai un cartel que pon Parrillada Paraguai. É con luces de neón, vermellos, azules, como o mundo. Tamén pon ao lado novedades Loli, e a última novedade que tuvo foi no Mundial do Naranjito. Pero imos ver, vostede acábame de ofrecer churrasco. Porque aquí a nosa religión, na nosa cultura somos moi acolledores. E na nosa mesa sempre hai un sitio para os forasteiros. Pero... Gracias, señor, por mandarnos un forasteiro. Pero, e logo todas estas mesas? Todas estas mesas, bueno, esta xente é xente que ven ao lugar, que é en fronte, pero veño a mixar aquí antes de ir polo lugar. Esta xa que somos moitos de familia, Logo non podía poñer, non lle era mellor poñer unha mesa corrida, sí, se nos leváramos ben, pero a familia xa sabe como é. Ao final, mellor que corro aire. Tenemos nuestros más e nuestros menos, é unha cousa que... Vostede está me liando, Pero vostede quen é? Quen son? Quen é vostede? Quen somos nós? Donde vimos? A onde vimos? Quen conduce? Estamos solos en la galaxia ou acompañados? Está me liando! Que sei, para que me levas aí, home, por favor, que me estás volvendo tolo. Mire, vou ao coche a pola documentación. Espera aquí, agarda aquí. Sí. Ven aquí conmigo. Ven conmigo. Ven. Os dous, antes de que ven. Pero vamos a ver, sube eu. Fai un favor. Ven. Sube. Veña, idemos sentando aí. Antes de que venga ese tipo. Senta aí, da igual, veña, aquí, aí donde queiras. Aí, arrímate a mesa, non teñas medo. Me cago, non?
A ver se me... Non te rías, carallo! Está a punto... Pódeme querer 50 ou 100 mil euros, me cago na... Eso. Aparte, se o supositorio de aquí, puño aí... Porque o supositorio trouxo aquí ese fulano, debe ser por nervios, eu non sei. Eso. Non como las flores, por favor. Que coma... Se coman as flores, tens que pasalas. Aí xa está. Shhh, cala a boca. Cando viño fulano, de simular, Vale. Ai, non, chora, Bueno, chora. pois, o que eu lle dicía da licencia. Neste local figura unha parrillada, pero non hai ningunha licencia. Xa o dicía. Clientes. Clientes. Vamos a ver. A mí non me falta o respeto. Non me falta o respeto. Como lle di isto a estes... A papá. E a mamá, por favor. Non lle chame clientes a papá e a mamá. Por favor. Mire ela. Pareceulle mal. Xa fixo chorar a mamá, home. Xa fixo chorar a mamá, home. Mamá, tranquila. É un tipo que... Pero como que... Por favor, papá, que tal? Papá, cala a boca, deixa. É que meus pais son de falar que... Ai! Por favor, teñen un pé aquí, outro lá xa, e deben vostede meterlle a me. Ni a nai pide terra xa. Está pedindo terra, home. Mamá, tranquila. Como foi? Estás destrozada, claro. Estás destrozada. Pero como que papá e mamá? Desde... Pero vamos a ver. Xa lle parece mala xunta tamén? Parece mala xunta? Por favor, home, que non se pode queimar toixo no monte. Non se pode botar foguetes na festa, non se pode facer aguardente na casa. Hasta papá cando toma unhas gotas no café non pode ir no coche que din que vai peneque. Cal é o siguiente? Facer a declaración da renta? Por favor, home, neste país non se pode facer nada, home. Non pode facer nada. Non entendo. Desde cando somos papá e mamá? Papá e mamá... Que? Papá e mamá... Somos... Eu son un fillo deles prácticamente desde que nacín. Quero dicir, eu non sei, cando nacín, eu non sei se estaba eles na casa ou foi despois, eu non sei. Eu conozco-os de sempre, ou ele, non sei, eu non sei se foi antes, meu pai é máis novo que mí, miña nai levame 2 anos, pero somos nun tempo os dous, somos papá e mamá, somos veciños. Pois volle facer unha pregunta a súa nai, non? Xa que non, a súa nai. Señora, canto pesou a criatura ao nacer? Medio kilo. Sí, iso solo no bigote. Medio kilo. Despois libedei, pero claro. Claro, cando nacín díxome... Señor... O mismo, ela cando lle dixeron no parto, faga forza, dixo... O médico dixía, puxa. Xa non tuvo que puxar, xa ela... Ti estabas ali, non, papá, verdad que estabas ali? Sí, naceu en solo. Naceu en solo. Sí. É falador meu pai, home. Sí. Señor, e logo... Vai preguntar el tamén. Ten que ver que contestar, Papá, dime. O rapaz na escola sacaba boas notas ou... Todas sobresalientes. Despois xa che dou 50 euros. Vale. Somos unha familia... Por favor, pero aquí estamos, xuntos. Por moitos anos, mamá. Porque ti ainda che quedan varias cuotas de Santa Lucía, claro. Vamos a quedar a beber, é feo. A ver se va a enterrar polo medio de máis. Eu, de verdade, que eu penso que me está a tomar o pelo. Agora vai ter... Un momento, papá, déxame falar a min. Un momento, Un momento. Si me vas a puñer podre, que non sexa diante de papá e mamá, por favor. Non. Vale? Eu non... Respeto. Sí, claro, perdoe. Dá gusto ver unha familia tan unida, Mira, desculpe, perdón as molestias, don Julito, Vou dicir unha cousa, agora xa cambiou a cousa, sendo tan amable. Papá, mamá, mamá non, papá, dijo ao revés. Ahora co educado que, se isto fora unha parrillada, hasta invitaba a comer, pero como é unha casa particular, No, pero mellor veño o domingo, como somos familia.
Que vos dixen eu, cando votaba de so vello, vale, depois votastes a Feijóo, bien, marchou Feijóo agora en desbarajuste a xunta, xa quere vir, xa dis que era a familia, tipo, pero que non hai un control, hombre. Non é, penso que está confundindo outra vez. É que meus pais viñeron hoxe de público ao luar. Bueno, a miña nai comprou unha Vespino en segunda man e tampouco vamos por ir presumindo, que ben que tanto me ten eso. Xa, claro, pero é que estes son meus pais. Papá! Mamá! Cuspidiños, somos cuspidiños. Ai, pois. Dúas fotos de vez. Veña. Ahora somos máis a repartir. Pois é unha cousa. Sí, sí. Como non me dixachedes nada? Facedes como emérito, carallo. Sí, sí. Ah, é meu irmán. Eu non che conocía de nada. Aquí. Ahora marcha igual de rabioso.